autora de Don Mecuto era literatura infantil e juvenil. Ten realizado cursos de formación sobre el libro, álbum e exercido docencia no mestrado, libro ilustrado e animación audiovisual na Facultade de Belas Artes de Pontevedra, da Universidade de Vigo. Participa habitualmente en encontros en colexios. Tamén temos que dicir que é autora de diversas adaptacións de contos tradicionais a álbuns ilustrados, traducidos a máis de 10 idiomas. Nos, o alumnado de quinto, lemos o libro de Neko. Unha fermosa historia que nos chegou ao corazón, xa que trata un tema tan difícil e triste como é o maltrato. Quixemos facer unha representación teatral xunto cun poema. Agardamos que vos guste. Bos días, eu chámome Neko. Bos días, eu chámome Neko. Bos días, eu chámome Neko. Neko? Neko son eu. Perdoa, que único Neko este can precioso, que só que eu. Home, quererás compararme a túa pelaste con esta suave e brillante melena de can fermoso? Pero que está pasando aquí? Neko son eu e que a ninguén se lle ocurre dicir outra cousa. Un can agarimoso, listo e obediente. Obediente? E logo non te lembras cando lle mexaste nos pés aquel policía? Mira que iso é o primeriño que nos ensinan aos cans a non facer. Xa sabemos que aquilo foi un accidente. Era unha situación complicada e os nervios son algo me la pasado. Ou eso creo. A ver, aquí está pasando algo raro. Raro? Raro non, rarísimo. Nunca outra se vira. Parece que somos todos Neko, temos aspecto de Neko, pero quen é auténtico? Haberá que investigar isto, porque todos non podemos ser Neko. Teño unha idea. Unha idea, a ver, conta. Podemos preguntarnos os uns aos outros cousas importantes da vida de Neko. Así saberemos quen é auténtico. Pode resultar que responda correctamente será auténtico Neko. Veña, pregunta. Quen é a dona de Neko? Xoana! Outra máis difícil, atención. Con quen vive Xoana? Coa súa nai. Chupado. Esta seguro que non o saberedes. Isto é ridículo. Aquí todos somos verdadeiros. Mirademo. Que fermoso foi o día no que Xoana nos atopou abandonados na rúa. Que fermoso! Sempre me gustou o ben que nos cuidou dende o principio. Tivo que agocharnos para que a súa nai non se enterara. Sabemos que Xoana non está a pasar ben, Pero nós axudamos con nosos agarimos. Xoana está leda, Xoana está triste. Axudemos a Xoana a cantar neste intre. Teremos que agardar a que Xoana se anime e cando baile e cante contaremos un chiste. En Bicos e Agarimos os cans somos os linces, pero de Xoana cuidaremos aínda que algún nos desanime. Como te queremos, Xoana, tan boiña como ti es, xogaremos e faremos te cóxegas nos pés. Tranquila, Xoaniña, que Neko está aquí. Co seu ladrar rebuleiro faremos che rir. Cando che entra a tristura, acórdate de min, que este can tan pequeno faráte feliz.